Ola, moi boas, damoslle a benvida a unha nova edición de Informar, que comezaremos falándolle dun fito histórico despois de que o Instituto Español de Oceanografía lograra reproducir polvo en catividade. Falaremos tamén de como foi o arranque da campaña da centola. Estes temas e máis hoxe aquí en Informar. Comezamos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Temos que iniciar o noso informar desta semana falándolles de sucesos. En Portonovo un home falecía ao caer ao mar o seu vehículo e no porto de Cabo de Cruz un mariñeiro resultaba ferido nun accidente laboral. Triste suceso que sacudía este luns a vila de Portonovo. Un veciño da localidade de mediana idade perdía a vida ao precipitarse co seu vehículo por este peirao que lles estamos a amosar. O vehículo foi atopado a uns 50 metros do espigón polo que caeu e o corpo rescatada pasada media hora do suceso. Os equipos sanitarios desprazados ata o lugar intentaron reanimar sen éxito a vítima durante uns 30 minutos. Polo de agora aínda se descoñece o acontecido, aínda que testemunhas presenciais sinalan que o condutor non reduciu a velocidade en ningún momento antes de precipitarse ao mar. Ao lugar dos feitos desprazáronse os servizos de emerxencias, así como unha ambulancia, un equipo de buzos e unha dotación da Policía Local de Sanxenxo e a Garda Civil. Damoslle conta tamén dun accidente grave acontecido esta semana no porto de Cabo de Cruz, onde foi preciso mobilizar o helicóptero do 061. Un mariñeiro que se atopaba traballando na súa embarcación resultou ferido grave ao quedar atrapado un brazo na máquina do barco. O alcance das lesións que presentaba fixo necesario o seu traslado en helicóptero ata o Hospital Clínico de Santiago, onde permanece ingresado. Ata o lugar desprazouse tamén unha ambulancia do 112, onde estabilizaron o ferido antes do seu traslado, así como efectivos da Garda Civil, Policía Local e Protección Civil de Boiro. Tras 2 décadas de investigación, científicos do Instituto Español de Oceanografía lograron completar o ciclo biolóxico do polvo. Isto permitirá a reproducción da especie en catividade. Tras 2 décadas de investigación, un grupo de científicos dos Centros Oceanográficos de Vigo e Tenerife vende a acadar un fito internacional, a reproducción do polvo en catividade. É un fito histórico ter pechado o ciclo do pulpo, o ciclo de calquera especie, pero sobre todo o ciclo dunha especie que a nivel de mercado e a nivel de sector pesqueiro supón moito movimento e moita actividade, non? Que ao final é a actividade económica. As novas técnicas de cultivo e alimentación empregadas permitiron mellorar a supervivencia e crecemento das larvas cunha metodoloxía máis rendible. Era o paso que faltaba para completar o ciclo biolóxico da especie, posto que o engorde dos exemplares xuvenis e adultos leva xa anos en práctica con exemplares capturados no mar. O pulpo sabedes que é un animal que anda polo fondo, que se esconde en rochas, etc., pero cando é para a larva vive na columna, é o que ten unha fase que chamamos peláxica. Nesa fase, a alimentación que se estaba facendo e a alimentación que o pulpo como especie demanda era o problema que os investigadores estaban encontrando e que non éramos capaces de superar. É dicir, que nesa fase era onde había maior mortandade, que foi o que nunca permitiu que se pechase o ciclo. O polvo común ten un ciclo curto de vida, pero con potencial de crecemento, polo que se trata dunha especie idónea para o cultivo en catividade. O seu interese comercial cun notable incremento da demanda nos últimos anos, así como a escaseza de recursos que veu lastrando as últimas campañas, motivaron o incremento das investigacións científicas pro seu cultivo. A población de pulpo en Galicia é unha población que para nada está ao borde da extinción, nin moito menos, pero é unha población que está reducida. Non temos tantísimo polvo como para dar abasto á cantidade de demanda que hai no mercado, de feiras, de festas gastronómicas, etc. A maior parte do consumo de polvo que se fai é de polvo que ven ou que procede de caladeros da zona de África, sobre todo de Marrocos, etc.
Entón, nese sentido, sí que pode abrir unha vía, é algo que eu entendo que vai a revolucionar o mellor o mercado, no sentido de que, se chegamos a ter esta especie en cautividade como temos outras, por exemplo, rodaballo, linguado, etc., pois pode ser unha ventaxa. Aínda así é difícil aventurarse a fixar prazos sobre cando podería incorporarse o polvo criado en catividade ao mercado. Queda por diante un longo camiño ata chegar a índices de produción industrial. Temos 3 pulpos, os que chamaron lurditas. Eses pulpos teñen que conseguir ser adultos en cautividade e teñen que conseguir en cautividade esa reproducción para que teñamos unha segunda xeración. E despois hai que dar o salto do que sería ese primeiro fito histórico do que falamos ao que sería a produción a nivel industrial, unha produción que poida manter unha demanda que hai no mercado. Polo momento, o Instituto Español de Oceanografía e Nova Pescanova veñen de firmar un contrato polo que a empresa conta cunha opción preferente de licenza de patente para a súa explotación comercial. Esta semana arrancou con moi boas expectativas a campaña da centola. Hai capturas, aínda que o prezo non foi demasiado alto na lonxa do Grove. Houbo cantidade, pero menos da agardada. O primeiro día da campaña da centola viviuse no Grove dun xeito intenso, como manda a tradición. O produto foi entrando en lonxa a partir das 5 da tarde. En canto á cantidade, menos da que se esperaba. As expectativas eran boas, pero o volume de capturas foi máis reducido do que os mariñeiros pensaban. A primeira das poxas mantivo os prezos do ano pasado, saiu por 16 euros. O dato é semellante ás oscilacións que se rexistraron na pasada campaña, cando se moveron entre os 15 e os 20 euros. En canto á calidade, dende a Confraría de Pescadores de San Martiño falan dunha centola excepcional. Esta primeira poxa da campaña prolongouse ata as 7:30 da tarde. A apertura da veda da centola, así como a do boi, arrancou unha pasada noite en toda a costa da provincia de Pontevedra e da Coruña. A cota máxima de captura de cada unha destas especies será de 35 kilos por barco e día, o cal se engadirán 35 kilos cada día por cada tripulante enrolado e a bordo. Poderán participar na campaña todas as embarcacións con artes menores e con porto base en Galicia, así como aquelas que tendo porto base en outras comunidades autónomas teñan permisos especiais de pesca para faenar nas augas galegas. A campaña da centola prolongarase ata o inicio da veda do ano 2019. Fixarase a través do correspondente plan de xestión. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Os mexilloeiros de Muros traballan xa a pleno rendemento despois de que remitira a Tosina e reabrira un dos polígonos bateiros máis grandes da ría. Boas novas tamén para a flota do Bou de Vara, coa reapertura de varios bancos de volandeira que permanecían pechados. Os bateiros de Muros xa poden extraer mexillón na totalidade da ría despois de que o Intecmar decretara a apertura do polígono B, o constatar o descenso dos niveis de toxina. O peche estaba a supoñer importantes perdas para o sector, posto que neste polígono concéntrase o maior número de bateas, e trátase dun momento no que o mexillón está en estado óptimo para o seu consumo. Que agora nestes momentos son momentos que son canto máis se está vendendo, o mexillón tamén ten unha boa calidad. Pois efectivamente agora era un trastorno pero grande e gravísimo. Se isto se levara por máis tempo, a verdade que nos estaba perjudicando moitísimo. E ademais que en casi todos os polígonos estaba un pouco aí o de noia aberto, pero tampouco cando está nos límites de B3 e iso tampouco xo levan, entonces ao final sí que estábamos nun problema, pero bueno, temos que dar gracias que os abreu todo, agora estamos os polígonos todos abertos. E a ver, parece ser que salir ainda vai tendo e a ver como se pon a campaña. Outubro, noviembre, diciembre, enero e febreiro son os meses gordos da venta do mexillón, e máis é cando está en mellor calidad. Agardan que agora a Tosina non volva a facer acto de presenza no que queda de campaña e que neste ano, aínda que os peches cautelares non foron moitos, a Tosina si afectou en gran medida o sector que apenas traballa cando os niveis se sitúan no límite, pero os polígonos continúan abertos. O que pasa é que este ano non é exactamente que tuvemos moito tempo cerrados, pero o que pasa é que estuvemos sempre nos límites e cando estamos nos límites prácticamente é como se estuvera cerrado, porque nadie se quere coller de leválo para o cocedero ou para a fábrica cando estamos nos límites, ni siquiera xa nós o queremos a vender. Entonces tuvemos un ano moi diferente
por culpa disso. Non é efectivamente que estuéramos cerrados, pero prácticamente estuvemos 3 ou 4 meses que non podíamos vender nada. No principio do verán, os últimos do verán, ainda se vai levando, pero que agora sí que estábamos todos nerviosos, porque a verdade que nestas fechas son fechas de estar nerviosos. A flota do voo de vara de Rianxo e Cambados, os dous portos onde traballan boa parte dos mariñeiros que dispoñen desta arte de pesca na ría de Arousa, puideron desenvolver o seu traballo habitual na totalidade de zonas permitidas para a extracción de volandeira. As últimas análises realizadas polo Intecmar deron negativo en metais pesados, coa conseguinte satisfacción por parte dos profesionais que ata o de agora só dispoñían de 2 zonas de traballo. Un feito que estaba condicionando en parte este arranque da campaña, como nos sinalou o propio patrón maior rianxeiro Miguel Ángel Iglesias. A ver, esperemos que dean bons resultados para que a xente poida abrirse a non estar só explotando unha zona, un recurso nunha zona. Esperemos que estes días, así como vai avanzando a campaña, que teñan a opción a poder aquí de tempo a ir a nécora e a ir a outras especies. A Consellería do Mar defende a eliminación de cotas para especies accesorias de escasa relevancia de captura. Así o defendeu Rosa Quintana no Consello Consultivo celebrado en Madrid. A postura da Xunta sobre a prohibición dos descartes segue a ser firme. A Consellería do Mar defende que non se apliquen os totais admisibles de capturas nas especies sobre seguro de conservación e de escasa relevancia. É o caso das especies de augas profundas para as que non existe actividade dirixida, posto que soen ser capturas accesorias da actividade pesqueira. Dende Galicia, basicamente o que propoñemos é que estas especies desaparezcan do sistema de taxe cuota, xa que son especies as que non hai unha actividade dirixida, senón que suelen ser especies accesorias de unha actividade pesqueira, e o que non queremos é que estas especies sexan consideradas especies de estrangulamento, é dicir, que por non ter posibilidades de pescarlas, a flota non poida salir, aínda que teña para a súa especie principal posibilidades de pesca. Así o defendeu Rosa Quintana no Consello Consultivo de Política Pesqueira, no que se debateu a proposta comunitaria sobre as posibilidades de pesca de algunhas especies para 2019 e 2020. A Unión Europea propón o establecemento de TAC en 5 tipos de peixe de augas profundas: as quenllas de fondo, o sable negro, os alfonsinos, o granadero de rocha e o llomol, especies que supoñen tan só o 1,5% da pesca desembarcada pola flota galega. De non aceptar a eliminación das cotas, Mar propón a súa flexibilización nos casos que falten datos biolóxicos para emitir un ditame sobre o estado das poboacións. Neste sentido, entenden que as posibilidades de pesca destas especies deberían integrarse na negociación común dos TAC para o Atlántico, que se debaterá en decembro en Bruxelas. Entendendo que isto pode ser rechazado pola Unión Europea, o que propoñemos tamén é que estas especies se pasen a integrar no Consello de Ministros de Taxe e Cuota de todo o Atlántico, como non ten ningún sentido facer unha consideración especial para elas, e tamén o que xa vimos conseguindo dentro do ano pasado, que cando haya que facer unha variabilidade en cuanto ás posibilidades de pesca, esta variabilidade se manteña nun rango que oscile non máis alá do 15%, co fin de darlle unha estabilidade tamén ás empresas armadoras para que poidan desenvolver a súa actividade. Tras fixar a postura de España no Consello Consultivo celebrado en Madrid, a proposta de regulamento europeo debaterase o próximo luns no Consello Europeo de Ministros de Pesca, onde Galicia exercerá de representante das comunidades autónomas. Se trataba de preparar o Consello de Ministros da próxima semana en cuanto ás posibilidades de pesca de especies de augas profundas. Temos que decir que neste caso se trata das posibilidades de pesca para 2 anos, este plan é un plan bianual, e dende Galicia lle fixemos chegar ao Ministro e á Secretaria Xeral por unha parte o agradecemento do esforzo que están a desenvolver para conseguir os millores datos para a nosa actividade pesqueira, e tamén lle fixemos chegar as nosas consideracións nun documento por escrito. Pois ata aquí o noso informar desta semana. Tan só nos queda despedirnos, lembrándoles que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Ata entón. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora,
ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.